Buenos días a todos. Vamos a dar comezo a esta sesión ordinaria do Pleno co seguinte orde do día. Mira, perdón, Monse, unha cuestión, digo por cuestión de orden, vamos. Hubo un cambio, non, na data do Pleno. Sí. Fixes un cambio. E non sei se é necesario ou non facer unha xunta de portavoces para esos cambios, ou se chega con comunicalo, pero en calquera dos casos, se se comunica, nós o que si pediríamos é que se falara previamente para ver que data se pode escoller, non? Porque todos temos vida laboral e familiar tamén, e facer estes cambios o día anterior, prácticamente, a última hora, a nosotros trastócanos tamén. Ten razón, Kiko, pedirvos disculpas humildemente porque foi algo, unha situación que veu sobrevida, veu no último momento, nos encontramos con esa situación e efectivamente se vos comunicou. Sabes que non é a costume, normalmente o que facemos habitualmente é cando se trata de algo así, facer unha xunta de portavoces, acordar unha nova data, pero xa digo, foi algo que veu totalmente sobrevido, circunstancias especiais e concretas e puntuais, polo que vos pido disculpas se vos ocasionou algunha molestia, que seguramente sí, pero o que se decidiu foi pospoñelo a diálogo directamente para o seguinte mércores, porque xa digo, foi unha situación repentina e moi concreta, non? Empezamos, entón, co primeiro punto da orde do día. Antes de nada, perdón, antes de empezar ca orde do día, sobre todo a petición en primeiro lugar do grupo político Xuntos por as Pontes en relación coa sentencia da manada, pois falamos os portavoces e decidimos facer unha declaración institucional respecto desa sentenza. Todos sabemos que, o clamor popular que hai ao respecto, non? E a versión que produxo na sociedade, e consideramos necesario tamén facer unha declaración institucional do Concello das Pontes. Se vos parece ben, dou paso á lectura dela e di así. Declaración institucional dos grupos políticos con representación no Concello das Pontes. Os grupos políticos con representación municipal no Concello das Pontes de García Rodríguez, BNG, Xuntos por as Pontes e PSDG-PSOE, tras coñecerse a sentenza da sección segunda da Audiencia Provincial de Navarra sobre os feitos acaecidos o día 7 de xullo de 2016 en Pamplona contra o grupo coñecido como La Manada, queremos manifestar todo o noso apoio incondicional á vítima. O Concello das Pontes de García Rodríguez, dende o respeto ao Poder Xudicial, a súa independencia e as súas resolucións, rexeitamos a interpretación legal nesta sentenza por entender que minimiza os feitos e criminaliza a vítima, e unímonos ao clamor popular que exixe maior equidade na resposta a estes delitos sexuais. Solicitamos ao Goberno do Estado e ás Cortes o impulso de reformas que doten o noso sistema xudicial de mecanismos para a protección da muller e para equiparar normativamente a ausencia de consentimiento á súa negativa nos eidos dos delitos contra a liberdade e a indemnidade sexuais. Instamos ao Goberno do Estado a introducir formación na perspectiva de xénero no ámbito da xustiza e nos corpos de seguridade do Estado. Dende o Concello das Pontes de García Rodríguez estamos comprometidos na tolerancia cero contra as violencias machistas e reiteramos o noso compromiso de traballo para lograr a igualdade de dereitos e erradicar, xunto coa sociedade civil, toda a discriminación e violencia contra as mulleres. Pasamos agora sí ao primeiro punto do orde do día, que é aprobar as actas dos plenos de data 10 de 1 de 2018, que era un pleno ordinario, do 17 de 1 de 2018, extraordinario, e do 26 de 1 de 2018, que era un extraordinario urxente. Votos a favor? Unanimidade. Me dejas os decretos. O segundo punto, que é dar conta dos decretos dos meses de marzo e abril do 2018. E o terceiro punto, que é dar conta dos decretos número 120, de data 26 de xaneiro,
designar como sustituta na presidencia da sesión do Pleno Extraordinario Urxente a primeira teniente de alcalde Montserrat García. O número 333-2018 de data 14 de marzo. Tamén sustituir na presidencia da Xunta de Goberno local, designar como sustituta a Montserrat García. O do 20 de marzo, o número 367-2018 do 20 de marzo, que tamén designar como sustituta na presidencia da Xunta de Goberno local a Montserrat García. O do 26 de marzo, que é tamén o número 395-2018, designar como sustituta na presidencia da Xunta de Goberno a Montserrat García. O número 441, que é designar como sustituta nas funcións da alcaldía a partir das 14 horas a Montserrat García Chavarría. O número 517, que é tamén designar como sustituta na presidencia da Xunta de Goberno local a Montserrat García. E... ¿cuál é o número aquí, Marina? Perdón. O número 556-2018, que é delegar na concelleira Montserrat García a atribución para realizar a asignatura dos convenios da Rede Cultural 2018 para o 8 de maio no Pazo Provincial da Deputación Provincial. E o 564-2018, que é designar como sustituta na presidencia da Xunta de Goberno Local Extraordinaria do día 26 a primeira teniente de alcalde Montserrat García. Pasamos ao cuarto punto, que é ratificar os decretos número 394-2018 do 26 de marzo e o 422 de 2018 do 2 de abril relativos ás modificacións de varios proxectos que están incluídos no POS, no Plan Provincial de Obras e Servicios, Plan Único de Concellos POS máis do 2018. Alén. Sí, bons días. Neste caso traes estes dous decretos, o 394 e o 422, que traes a pleno para a súa aprobación tras a ratificación dos decretos, tras un requerimento, neste caso telefónico por parte da Diputación para a modificación de uns pequenos aspectos nestes proxectos, concretamente no de mellora de pavimentación e servicios no Rodalón. Todavía sigue aparecendo unha marca comercial no mesmo que non poden aparecer, e no outro decreto que é sobre a mellora da pavimentación e servicios na Avenida de Ortigueira, faltaba a suma dos costes indirectos no presuposto máis a cuantificación do plan de obra. Sí, intervencións? Non. Procedemos entonces a votación. Votos a favor? Abstencións? Pasamos ao quinto punto, que é aprobar o expediente de recoñecemento extrajudicial de crédito 2-2018. Ben, neste caso propóñolle ao pleno tratar conxuntamente os puntos 5, 6 e 8 que corresponden cos expedientes de recoñecemento extrajudicial número 2, 3 e 5, e conxuntamente tamén engadir neste punto de aprobación a factura que aparecía no recoñecemento extrajudicial número 4, que era de Viacua, do proveedor Viacua, posto que unha modificación posterior con un informe complementario do interventor, consta con informe favorable, cando antes constaba no número 4 con reparo suspensivo, posto que por erro non advertiron o interventor de que existía autorización pertinente do organismo que autorizaba a realizar tal obra. Entonces, a proposta é votar conxuntamente, como digo, o punto 5, 6 e 8, que corresponde ao procedimento judicial 2, 3 e 5, lógicamente, os expedientes de reconocimiento extrajudicial traense para aprobar facturas que quedaron do gasto do exercicio anterior, que non foron imputados no seu momento e que, en base aos informes emitidos, traese para a aprobación do
plenaria. Algún inconvinte para tratar os 3 puntos conxuntamente? Non? Vale, adianta, Len. Se queres explicar algo. Ben, pois, intervencións. Simplemente nos imos abster. Sí, Beneta. Sí, ben, nos imos votar en contra destes expedientes de recoñecemento extrajudicial de crédito, como xa dixemos en algunha outra ocasión. Sorpréndeme tamén que non querades facer ningún tipo de comentario respecto do que traedes a pleno. O expediente número 2, o que estades facendo, aprobando, é o abonamento das facturas da persona que veu a dar o pregón das festas o ano pasado. Como xa comentei en comisión, a miña pregunta era se esta persona que viña a dar o pregón das festas viña en calidade de veciño das Pontes ou viña en calidade de vicecónsul honorario. O que se me dixo por parte da tenente de alcalde é que veu como veciño. Sin embargo, cando esta persona emite ou nos envíavos a carta cos gastos, faino como vicecónsul honorario de España en Tampa. E, según di o BOE, os xesentes consulares honorarios non teñen dereito a reclamar a título personal e monumentos polo exercicio das súas funcións. En caso de vir en representación do seu cargo, é o Ministerio de Asuntos Exteriores e Cooperación quen debería abonar eses importes. Entón, a min non me cadra moito que unha persona veña como veciño das Pontes e ao mesmo tempo el faga o seu cargo hora de enviar estas facturas. Sí, non... Bueno, aclarar solo respecto a eso, Silvia, xa xo comentei efectivamente na comisión, que obviamente o Concello das Pontes, cando se pon en contacto neste caso, cos varios pregoeiros que había, non o fai como vicecónsul ou como representante de España en Tampa, nin eso, o fai como unha persoa que é veciño das Pontes, nacido nas Pontes, é veciño das Pontes, que actualmente pois se atopa fora dende hai moitos anos, é o que ven a contar a súa traxectoria persoal aquí, en As Pontes, como viviu en As Pontes, o que significou para el, en este caso, pois os anos que formou parte da nosa sociedade pontesa e tal. O sea, non en ningún caso veu en representación institucional como vicecónsul honorario de España en Tampa, senón que veu como, non recordo o nome e os apellidos, Toñín seguro que me pode, como se chama concretamente? O apellido de Vivero. Vivero, bueno, o señor Vivero. Xa digo, repito, o que che dixen na esa. Sí. Outra cousa é, efectivamente, que el, por erro, ou porque, non sei, no momento en que se comunica co Concello creo que foi para confirmar, ademais, a súa asistencia, pois utilizou pois un papel que efectivamente viña con ese membrete como vicecónsul, non? Pero en ningún caso o Concello das Pontes se puxo en contacto con el como vicecónsul, senón como o señor Vivero, veciño das Pontes, nativo das Pontes, para coñecer cal fora a súa experiencia e recordar a súa experiencia como veciño das Pontes nos anos en que viviu e desarrollou a súa vida persoal en As Pontes, non? Nos entendemos que posiblemente sí que ese ser vicecónsul sí que foi un mérito a hora de contactar con esta persona, porque hai moitísimas persoas cada vez máis emigradas do noso Concello cas que non se contactou. A respecto do punto... De todas formas, perdona, sí. A ver, o mérito, non sei se o ser vicecónsul en este caso é un mérito ou deixa de selo, pero en calquer caso, repito, se contacta con el como unha persoa veciño das Pontes que leva moitos anos fora, pero para que contara pois o que significou para el a experiencia de vivir en As Pontes e polas circunstancias da súa vida, pois que emigrou en aquel momento e bueno, foi un pouco igual que a situación dos outros, non? Das outras persoas que o ano pasado estiveron como pregoeiros. Outra cousa é se el como vicecónsul
ten dereito a pasar eses gastos en representación. En calquer caso, aquí non veu en representación de Tampa, nin como vicecónsul de Tampa, vicecónsul honorario de Tampa. Veu como o señor Vivero, veciño de As Pontes. Ben, seguindo cos seguintes expedientes, que, bueno, en estos tres que imos votar agora, o 2, 3 e 4, entre os tres suman aproximadamente os 70.000 euros. No número 3, aportades unha serie de facturas que en algunhas ocasións, bueno, pois non quedan acreditadas. En caso de viaxes, por exemplo, onde os informes din que non constan as persoas que realizaron as viaxes, non queda acreditado as persoas que viaxaron nin o motivo deste viaxe. Facturas, por exemplo, para comidas institucionais, en principio, de corpos de seguridade do Estado, onde se di que, bueno, impúntase como gasto protocolario, indicase que é dubidoso a calificación de protocolario. Seguindo, pois, temos tamén facturas por campamentos ou por eventos organizados ano tras ano nos que debería estar quitada a contratación, bueno, pois, a libre contratación este servicio que non se fai. Temos tamén facturas, por exemplo, de servicios nos que as entidades ás que se lle dan estes importes xa levan unha subvención ano tras ano. Temos tamén facturas nas que se lles abonan cantidades a empresas que organizan actividades cando o Concello das Pontes consta como colaborador e esas empresas están tendo pois un beneficio polas suscripcións das participantes nesos eventos. Temos facturas, por exemplo, para asociaciones de veciños por carpas, ademais son importes cuantiosos, cando estas asociacións de veciños xa levan subvencións e podería incluirse estes gastos nesas subvencións. É dicir, unha e outra vez estamos abonando ou pagando facturas de servicios que o deberían ser quitados a contratación ou de si esas empresas levan xa subvencións ou esas asociacións levan xa subvencións, quizá non debería ser o máis acaído que tiveran acceso a estos importes. Ademais, dicir tamén que, por exemplo, na organización de algúns eventos deportivos, como por exemplo Ironman, pedimos en algunha ocasión que se fixera ter acceso ás facturas e nunha ocasión estamos tendo acceso a esa información. Co cal, o noso voto vai a ser negativo. Ben, entendo que o voto negativo é para o punto 7 e 9, porque parte do que acabas de decir están incluídas nun tema que non estamos, nun punto que non estamos a tratar. Todo eso que mencionaches ahora de alguna carpa e algún evento, e todo eso está no número 5, que non é que non estamos tratando. No 2, 3 e 4. Dixetes que ibas a aprobar os expedientes 2, 3 e 4. No, 2, 3 e 5, máis a factura número 4, máis a factura, de Viacua do número 4. Ben, pois no expediente número 3... Son aqueles expedientes de reconocimiento extrajudicial que non teñen reparo suspensivo. Por iso quería separar, estos son os que non teñen reparo suspensivo, o número 2, 3 e 5, máis a factura número 4 de Viacua, repito, e posteriormente, no seguinte punto, trataremos conjuntamente, se vos parece, o punto 7 e 9 da orden do día que corresponden aos reconocimientos número 4 e número 6. Pero no número 3 sí que hai facturas onde non poden estar realizadas as viaxes, onde se indica que os gastos non son protocolarios, onde hai servicios que no tras ano prestanse por parte da mesma empresa, non se quitan a contratación. Isto é no expediente número 3. Bueno, respecto deses que están no número 3, xa para contestar, pasamos ao seguinte punto. Efectivamente, hai esas facturas as que fa referencia respecto de gastos protocolarios que non están acreditados. Bueno, explicar, sobre todo para coñecemento de todos, que se é un criterio, obviamente, do interventor en este caso, non? En calquer caso, os gastos están suficientemente acreditados, a interpretación que a intervención faiga de si son ou non son protocolarios é outra cousa, pero, dende logo, como moi ben facía referencia, pois hai unha factura, concretamente, dunha comida da Guardia Civil, creo que era, Toñín, digo ben, da Guardia Civil, que foi por un evento en concreto, non?
e por, obviamente, é un gasto protocolario, non? Pero, bueno, repito, efectivamente, é o criterio do interventor, pero que son gastos que, en calquer caso, están suficientemente acreditados, son gastos que non son fora do que é o contido de protocolario, e, repito, están suficientemente acreditados. Pasamos... Antes de rematar con este punto, bueno, están xustificados. A factura, entonces, que se emite pola viaxe onde non constan as persoas que realizaron a viaxe non o motivo, sabemos xa quen viaxou é o motivo? Non o sei, non o teño aquí, pero, bueno, supoño que na comisión preguntache eso, se non se che deu información de quenes, pois non o sei, o miraremos, pero, bueno, está acreditado, está xustificado, non é que naide se invente un viaxe, obviamente, se se trata un viaxe, outra cousa é que ao mellor... Non, outra cousa é que ao mellor non se sabe exactamente que persoas foron, pero obviamente hai unhas facturas conformadas por alguén e, polo tanto, esa persoa a que conforma, pois, sería a que fixou a viaxe. Outra cousa é quen máis o acompañara, non? Pasamos, entonces, á votación destes 3 puntos, 5, 6 e 8. Votos a favor? En contra? Abstencións? Pasamos, entón, ao punto 7, por levar unha orde. Non sei se Alén pretende, tamén unir, entonces, facer conxunto o punto 7 e o punto 9, se vos parece ben. Ten a palabra, entonces, Alén, Ben, en este caso, estes dous expedientes de recoñecemento extrajudicial de crédito, o número 4 e o número 6, consta con un informe de reparto suspensivo por parte da intervención municipal. Como dixe no punto anterior, está retirada a factura de Viacua, que xa foi votada no punto anterior, e tamén por erro aparece na relación do expediente número 4 unha factura de Alija por 15,37 que xa foi devolta no seu momento e que por erro aparece na relación, co cual non ten que vir a súa aprobación plenaria. As facturas xa foi todo tratado en comisión informativa, están na relación, sométese a aprobación plenaria. Sí, algunha intervención, María? Nestes dous puntos imos votar en contra, porque, como ben acabas de decir, hai en cada un reparo suspensivo. Tamén, en canto ao expediente 4, xa preguntamos na comisión, non sei se tivestedes ocasión de consultalo, hai unha serie de facturas sobre carpas para diferentes festas que están todas entre os 1.000 e os 2.000 euros, agás unha que é a da Feira do Queixo do Mel de Goente, que está nos 6.750 euros. Queríamos saber cal é o motivo deste coste tan alto, que supera 3 veces o coste das demás carpas das demás festas. En canto ao expediente número 6, tamén votamos en contra porque existe un reparo suspensivo. Parecenos bastante grave porque son facturas de limpeza do lago, da empresa Valoriza, que dos meses de outubro, novembro e decembro, a razón de 4.700 euros o mes, que as fraccionades, bueno, supoño que coa vosa boa intención, pero que as fraccionades, para que non supere o importe de 18.000 euros, que supón un gasto menor, porque sumándoas todas anualmente supera os 57.000 euros. Polo tanto, teríades que sacar este servicio a contratación. Por eso imos votar en contra. Sí, despois lle dou a palabra a Alén para que che conteste respecto da factura da carpa de Goente, que non teño aquí todos os datos, pero sí, respecto destas da limpeza do lago, as facturas estas de Valoriza, decir que non é que se este a fraccionar ningún tipo de contrato, é sencillamente que nos atopamos todos os anos con unha situación que é evidente, e é que
O lago está aberto, pasan por aí máis de 70-80.000 personas no período estival dende, pois non sei, depende do tempo obviamente, pero pois probablemente dende maio ata tal, e o ano pasado, como ben sabedes, pois bueno, se estendeu bastante o bo tempo e había moita afluencia de xente ao lago. Que é algo que se fai durante todo o ano, é dicir, o lago lóxicamente está aberto, hai moita xente que vai a pasear por aí, pero ben, efectivamente, pois hai que manter un servicio de limpeza e de acondicionamento da zona, non? Decir tamén que está incluída a senda da memoria, que se fai unha recollida de basura por toda a senda, e, bueno, por iso é, como sabedes, Valoriza ten un contrato de limpeza no que non está incluído o lago, nin a senda da memoria, porque foi posterior á firma dese contrato á apertura da senda. Decirvos tamén, para a tranquilidade de todos, que polos servizos de contratación e por Secretaría se está a levar a cabo precisamente o estudo para facer ampliación de contrato necesaria, se é viable, ou sacar en calquer caso a contratación deses espacios e outros que tampouco están incluídos no contrato de Valoriza e que, lóxicamente, hai que limpar e manter en bo estado. Respecto da factura das carpas, non sei se alguén quere añadir algo. Consultado os concelleiros que conformaron as facturas, nese caso o que comentan é que a diferencia ben dada porque esa carpa eran varias carpas, é dicir, que en tamaño son máis grandes e botaron máis días colocadas. Alguna intervención máis? Sí. Bueno, pues xa o comentei anteriormente, pero volto a insistir co tema das carpas, de abonar facturas por carpas para asociacións que xa teñen unha subvención e que poderían tamén destinala a estes fins. Dicir tamén a respecto do Northwest Dreamman, do Ironman, que efectivamente, como xa comentei antes, non vemos nunca as facturas deste evento deportivo. Estamos, ademais, dándolles ou abonando unha serie de facturas cando este evento deportivo xa recibiu unha subvención do Concello das Pontes, unha empresa que organiza, por un importe de 39.000 euros, cando ademais os ingresos declarados en concepto de inscripcións foron de 51.980 euros. Non estamos falando de cantidades pequenas, non? Mais, bueno, hai aquí unha factura de feito por unha corte de retirada de árbores que nin tan sequer ten permisos de auga de Galicia para efectuar estes traballos. E a respecto do tema da limpeza do lago, ti mesma acabas de dicilo, que isto ocurre todos os anos. Entón, se isto ocurre todos os anos, bueno, pois a responsabilidade política tamén debe facer, ahora dis que estades traballando nisto, pero que anteriormente xa tivesedes feito este tipo de consultas e quitar a contratación este servizo, non só este, sino outros que noutras anos estades contratando non, pagando facturas sin quitalos a contratación. E nós, como nos anteriores puntos, imos votar, por suposto, en contra destes expedientes. Bueno, aclarar dúas cousas, porque que senón aquí parece que está todo, non sei. Respecto das carpas das asociacións, as asociacións efectivamente levan unha subvención todos os anos, en este caso as asociacións veciñais levan unha subvención de 1.500 euros e eles, cando fan a petición desa subvención, pois expoñen cales son as súas necesidades. En algúns casos pois solicitan axuda para actividades, en outros casos solicitan axuda para infraestructuras, non? E logo nos atopamos con unha situación que en moitos casos se fan o que son as distintas festas parroquiais ou distintos eventos no que as asociacións precisan de unha axuda extraordinaria e en especie, en este caso, por parte do Concello.
ánimo de colaboración e de axuda á veciñanza en xeral a través das propias asociacións, pois en moitos casos cando se nos solicita algún tipo de colaboración, xa sexa pois con actuación, en algúns casos, por non irme directamente ao tema das carpas, metelo como outros exemplos, non? Pois axuda dos membros de protección civil ou unhas vallas para colocar en determinados puntos ou para unha carpa porque se vai a facer un evento popular. Bueno, pois o Concello nese ánimo de axuda e de colaboración pois lóxicamente dispón desa axuda, non? E a pon a disposición, moitos casos, pois con cousas das que o Concello xa dispón directamente, como pode ser en algúns casos, pois unhas vallas que se precisan para delimitar unha zona determinada, pois efectivamente o Concello ten vallas, as leva ou tal. E hai outros casos en que o Concello non dispón e o que se fai é colaborar e axudar a esa asociación, non? Decir que sí que xa se falou cas asociacións veciñais, porque en este caso, sobre todo, cas propias asociacións que fan eventos como festas parroquiais e demais para incrementar a axuda que dá o Concello respecto das festas parroquiais, para que poidan incluir estes gastos directamente, o alquiler das carpas, e que non teña que sufragalos directamente o Concello. Ao final, o sufraga o Concello, pero o fai a través de eses cartos que lle dá a asociación e que a asociación despois xustifica, non? Pero quero dicir que non hai nada raro, se trata de carpas que entran dentro desa colaboración que en moitos casos é solicitada polas distintas asociacións. Respecto das facturas ás que faz mención do Ironman, efectivamente, o Ironman é unha marca, é un evento moi importante que se realiza, que está moi consolidado xa, que se realiza nas Pontes e que atrae a moitísimos visitantes e moitísimas persoas, non? E, efectivamente, o Concello colabora con algunhas cousas porque ten o Concello a necesidade en ese momento, aproveitando que se está a desarrollar ese evento que ten unha chamada tan importante de xente, pois aproveita para realizar outras accións e as leva a cabo, non? E, efectivamente, o Concello fai eses gastos. Non é que asuma outros gastos do Ironman, senón que o propio Concello, aproveitando a data e aproveitando ese tirón de xente, pois realiza unhas actividades complementarias. Me estaba pedindo a palabra a miña compañeira Ana, e ya vou a dar, pero antes vou a facer tamén mención outra vez, o que volvías a facer mención ti, respecto da limpeza do lago que leva moitos anos. Leva concretamente 2. O sea, o ano anterior e o ano pasado non se preveía que esa necesidade se alongara, pero foi así debido, como digo, a que se alongou o bo tempo e se alongou, polo tanto, a visita de moito número de xentes durante un maior período de tempo. Ana, creo que quere facer algunha mención ao Ironman, non? Sí, nada, aclarar sobre os puntos que estaba tratando ahora Monse, que bueno, foron, en este caso, dúas facturas conformadas por min, e si quería, como decía Monse, deixar claro en que consistiron, porque realmente non son carpas ningunha das dúas. Falo das do Northwest Triman e das do circuito de Cars. O que aquí aparece como carpas son en realidad baños, que además se especifica claramente na factura. Durante o Northwest Triman e algunha das actividades que se fixo no circuito de Cars, evidentemente sabemos que vai haber unha maior afluencia no lago e entendemos que é necesario habilitar baños públicos para que todos os veciños e veciñas e os visitantes, os participantes nesas actividades poidan dispoñer dun baño público nun espacio que é de uso público. Aí o que fixemos foi habilitar máis baños dos que había e ademais se indica así claramente nas facturas que son baños, non carpas. E sobre outra das facturas, xa aproveito a palabra, que tamén a de carpa no lago para a concentración de coches clásicos,
Tamén quería facer unha aclaración, porque aí por parte da intervención se fai mención tamén a que hai unha asociación que ten unha subvención e que debe ser quen se faiga cargo desa carpa, e aí sí que quería deixar claro que este evento en concreto se organizou íntegramente desde o Concello. Non hai ningunha asociación nas Pontes de Coches Clásicos que reciba ningún tipo de subvención. E a asociación a que se fai alusión nese reparo, que é a de transportistas, non ten absolutamente nada que ver coa organización deste evento. O único que fixo foi unha colaboración, pero nin se dedica a organizar este evento, nin participou del en ningún caso. Como digo, non hai ningunha asociación de coches clásicos nas Pontes a día de hoxe que leve ningún tipo de subvención municipal. E nada, era deixar claro estos 3 puntos. Ben, está ben que nos enteremos de que non son carpas e son baños públicos chegado ao pleno, non? De todos modos, a nosa pregunta é se a empresa que organiza o Norwestream, o Ironman, recibiu unha subvención de case 40.000 euros, pero os ingresos son superiores a esa subvención, entendo que habería que solicitarles a devolución da subvención, non? Están cobrando, están percibindo ingresos superiores á subvención. Pois non o sei, terá que decirlo en todo caso a intervención. O que sí che podo decir é que Ironman xustifica todos os gastos e, polo tanto, é unha xustificación que está feita. Non teño todos os datos aquí para contestarche máis, habería que ver o expediente. Podedes convocar unha comisión e nos informades do tema? Bueno, pois o concelleiro, neste caso, de Deportes, que che comente. Bueno, eu entendo que é un servicio que se presta, unha actividade moi relevante para este pobo, e que os 39.000 euros que recibe pois non contemplan todos os gastos que conleva ese evento. Unha subvención non deixa de ser unha axuda. Normalmente as axudas, un tipo de subvención, non conlevan o 100% das actividades dos clubes. Entón, hai clubes que collen unha inscripción para facilitar e axudarlles nos costes dese evento. Non sei onde está o problema, sinceramente. Bueno, o problema é que se lle das unha subvención a unha entidade e esa entidade ten uns beneficios por inscripcións superior á subvención, debería devolver a subvención. Estás dando unha subvención para un evento deportivo, non lle estás pagando o salario de todos os empregados durante un ano. Entón, eu creo que, se comentaba, que non sabe se deberían ou non devolver esta subvención, que había que falar con intervención. O lógico normal é que convoquedes unha comisión e vexamos se hai que reclamarlles ou non a devolución desta subvención. Convocamos a comisión sin problema e aclaramos. En calquer caso, reiterar eso, que está a xustificación presentada e ben presentada. Matizar un último punto que comentabas tamén, era con respecto a esa factura que consta aquí como obras de corta e retirada de árbores. Unha obra non é, desde logo. En este caso, intervención municipal, o secretario que non consta no expediente, autorización de augas de Galicia, pero ese servicio, vamos a decir, porque é un servicio que se prestou, non consistou en ningún momento nunha corta, tal siquiera veu dado por unha situación de temporal e por uns árboles que estaban caídos no cauce, e que se colleron, se retiraron outras ramas que estaban en situación de poder caer e causar peligro aos viandantes. Había consta, ou iso sí, un informe da policía sobre a peligrosidade de ese tramo, polo cual circulan moitos veciños, e en base a ese informe era que non é necesario, posto que non se fixo unha corta de árboles, senón foi poda retirada de árboles caídos. Bueno, a nos constanos que se fixeron traballos de corta e poda en ese entorno e, efectivamente... Vamos a facer unha cousa, Silvia, para dar agilidade, porque senón estamos no mismo. Como despois hai un apartado de rogos e preguntas, se queres facer alguna pregunta ao respecto, as contestamos despois. Continuamos ca orde do día do pleno. É que senón nos enzarzamos en preguntas, respostas e tal, estamos dando voltas sobre o mismo asunto, entón, como así está regulado, pois hai o apartado de rogos e preguntas e faz as preguntas que consideres e se che contestan. Pasamos á votación. Votos a favor destes puntos, do 7 e o 9.
En contra? Continuamos ca orde do día. Vamos ao punto número 10, que é rexeitar as alegacións presentadas polo Grupo Municipal do BNG no relativo a modificar a ordenanza fiscal número 1 que regula o imposto sobre bens inmobles e aprobar a modificación da ordenanza. Toni. Sí, bo día. Pois, efectivamente, trátase de rexeitar unha alegación presentada por parte do Grupo Municipal do BNG a modificación da ordenanza fiscal de bens inmobles no respecto a un epígrafe sobre bens urbanos afectos a almacén e estacionamento. Aí constan uns informes tanto da técnico-tributaria, digamos, rexeitando a legitimación activa por non concurrir as causas obxectivas necesarias para presentar a alegación, e do propio tamén do tesoreiro municipal, no que establece que non concurren as circunstancias obxectivas da lei do procedimento administrativo común, non concurre ningún requisito, é dicir, non é unha alegación que reúne os requisitos que se establece a normativa para poder tela en conta, e en canto a acceso a información tributaria, pois, bueno, de algo sirveu esta solicitud de información para aclararnos que hai determinada información que non se pode consultar indiscriminadamente, sino que ten un plus de protección, e que eu tamén desconecía neste caso, según o artículo 95 da Lei Xeral Tributaria, no que taxa exhaustivamente os supostos en que se pode acceder a ese tipo de información. É dicir, non é como outro tipo de informacións de outros departamentos, sino que ten unha protección extra e taxa perfectamente unha serie de supostos nos que se pode acceder a ela. E, polo tanto, pois, a proposta que traigo ao pleno pois é rexeitar a alegación e aprobar a modificación proposta no seu día polo equipo de goberno. Sí, algunha intervención? Sí. Evidentemente, non? Bueno, a ver, primeiro, non se o aclaramos na comisión. Nos non presentamos alegación. Nos o que fixemos foi continuar co proceso que tiñamos dende o propio día do pleno da aprobación inicial de novembro do ano 2017, donde o propio expediente, con informes tamén técnicos, decía que non estaba motivado. É dicir, que vos ibades a facer unha rebaixa fiscal a 4 recibos da contribución, cando podían ser 5 aos afectados, só os rebaixabades a 4, baixábades sin ningún tipo, como digo, de motivación, como decían os técnicos, e nos entendíamos que esa motivación tiña que estar pois en quenes eran a quen se lle iba a beneficiar. Por lo tanto, desde novembro levábamos pedindo reiteradamente acceso a ese padrón. Bueno, pois o que fixemos cando estaba a exposición pública o expediente foi reiterar outra vez novamente esa petición, non? Pero non como alegación. En ningún momento era a intención nosa presentar alegación, porque evidentemente non podemos alegar cando desconocemos o expediente, que imagino que é o que nos pasa a casi todos os que estamos aquí, a casi todos. Imagino que aquela persoa que, como dixo o concelleiro de Facenda no pleno de novembro, lle advirteu desta situación, un compañeiro ou compañeira dixo, pois saberá a quen lle afecta, porque o afectado ou afectada debello de decir, non? Nós non sabemos. Entón, o que facíamos era reiterar novamente esa petición. Si é certo, tamén o admitimos, que a propia Lei Xeral Tributaria e os informes da Axencia de Protección de Datos pois tamén din que non podemos acceder a esa información. Pero entonces volvemos ao mesmo. Se o expediente non está motivado e non podemos acceder á votación, que é o que vamos a votar? Evidentemente, cando menos este grupo político ten unha situación de indefensión. Temos que proceder a votar sobre algo que desconocemos. E solicitamos a información a quen a ten, que os propio concelleiro, ou cando menos o seu equipo de goberno debería de tela. É curioso que se alegue, en base aos expedientes que obran hoxe os informes que obran hoxe neste expediente, os informes técnicos, que non podemos acceder a esa información. Pero, sin embargo, esos mismos informes reitéranse nos que se fixeron en novembro. Por lo tanto, esos mismos informes tamén vos están dicindo que seguides sin motivar o expediente. É dicir, que o estades facendo porque vos sale de dentro. Ou, mellor dito, directamente,
Estádelo facendo porque conocedes a xente a quen vades a beneficiar e, por exclusión, conocedes tamén a xente a que vades a perxudicar. Co cal, nos entendemos que aquí hai unhos intereses que non son, desde logo, lexítimos, que non son intereses tampouco legais, nin moito menos transparentes, e o que vamos a facer é votar en contra de rexeitar estas alegacións, que non son alegacións, pero que vamos a votar en contra do expediente que tedes e que tamén nos reservamos calquera outra medida que poidamos levar adiante para aclarar a situación. Repito, entendemos que o expediente que estades levando adiante é un puro caciqueo. Caciqueo. É dicir, vos ou alguén de vos sabe a quen está beneficiando e non sabemos por que razón o está beneficiando. Non? E iso sí que nos gustaría que nos lo aclarárades. Tedes a oportunidade hoxe de facelo, pero se non facedes, xa digo, nos reservámonos calquera outra medida que podemos levar adiante, porque entendemos que este tipo de conducta non se pode permitir, desde logo. Ben, está ben que consideres, digamos, a política fiscal e tributaria deste equipo de goberno un caciqueo, cando o que facemos con certa periodicidade, con certa habitualidade, é ir retocando as ordenanzas fiscais, as diferentes ordenanzas fiscais, sempre para rebaixalas, cando temos ese marxen de maniobra ou esa discrecionalidade. Está ben que te ampares na falta de motivación do expediente, porque sabes, igual que o sei eu, que cada vez que traigo aquí unha rebaixa fiscal ou incluso a eliminación dun imposto, como fixemos coa plusvalía, se nos achacaba nos informes a mesma falta de motivación. Por qué? Porque sabes que hai unha serie de procedimentos que se entenden que hai que facer, como que, pois, se se casa un perxuicio da administración pública, que vai supoñer esa rebaixa fiscal e todo eso, e que é certo que non se fai, pero non se fixo nin con este, nin coa eliminación da plusvalía, nin co resto das rebaixas fiscais, sabémolo. É dicir, non é excepción este caso, é norma. Pero o resultado que si obtemos é que veciños nos diferentes impostos pois están beneficiando de rebaixas fiscais. O que si che podo asegurar que eu non conozo quen hai detrás das rebaixas fiscais, nunca o miro. Nunca o miro. O que se mira é que se fai unha rebaixa con carácter xeral. Fixémolo igual con todas. Entonces, que estés achacando ao caciqueo porque si sabemos quen hai detrás, pero resulta que se perxudica un veciño, aquí en todo caso desconozo o número de veciños beneficiados, pero os que señan, como se un, ou dous, ou tres, ou catro, en calquera caso hai unha serie de veciños que se van ver beneficiados, e haberá outros que non entren no corte que queden como estaban, en calquera caso non perxudicados. Polo tanto, desde ese punto de vista, posto que vai haber veciños beneficiados, onde está o problema? Non hai problema, porque o que si te aseguro é que eu non sei quen hai detrás de cada recibo, non miro nunca, jamás. Por tanto, o que se fai é rebaixas de impostos con carácter xenérico, en este caso ainda que seña un epígrafe, pero sabes que ao largo dos anos fomos modificando casi que todos os epígrafes, seguramente nos faltará algún que seguiremos retocando tamén, sobre todo porque hai veces que uno non se dá conta das situacións inxustas hasta que alguén o advirte, ou un técnico advirte, oye, que mira o salto que hai aquí. Seguramente este ano, ao largo dos meses, pois seguiremos tocando ordenanzas fiscais sempre para rebaixar. E iso pois, beneficiará nun caso a 50 veciños, noutro a 100 e noutro a 1000. Pero eso, quen hai detrás, non sabemos. Pero en todo caso sempre son para unha rebaixa fiscal. Se hai unha rebaixa fiscal, estaremos de acordo que a alguén beneficia, a veciños das Pontes, e estamos de acordo que o Concello, coa situación económica que ten, pode asumilo. Non fai falta que para unha rebaixa fiscal nos diga digamos, o departamento correspondiente teña que facer un informe que procedimentalmente é moi complexo para decidir que perxuicios se lle causan a esta administración pública, porque sabemos que contamos con uns remanentes que van a poder absorber esas rebaixas fiscais e que en todo caso o que nos quedará ao equipo de goberno será menos remanente de tesorería, pero sempre o falamos e moitas veces o propoñedes, coño, pois xa que hai remanente, pois facer rebaixas de impostos. Estaremos de acordo que eso en todo caso non perxudica a naide e beneficia aos que lle toque neste caso. E tampouco se trata de facer un sorteo, pero que si te aseguro é que eu non sei quen hai detrás de cada recibo e entendo que non debo de sabelo. Polo tanto, o que aquí se propón é aprobar esta rebaixa fiscal que beneficiará a unha serie de veciños e en calquera caso non perxudica a nadie. Polo tanto, seguindo coa política fiscal e tributaria deste equipo de goberno, pois xa digo, propoñemos aquí que se asuma esa modificación da ordenanza fiscal que sí vai beneficiar a algúns veciños
non vai perxudicar a nadie e, polo tanto, mala non é. Si do que se trata é de saber quen hai detrás de cada recibo, sinceramente, a este concelleiro non lle importa demasiado. Bueno, cada vez que falas preocúpanos máis, ¿no? Bastante máis. Si, dígoche por qué. Acabas de decir, non sabemos a cantos vamos a beneficiar. Coño, ponos expedientes, pero o expediente é de novembro. E di claramente que hai 5 recibos afectados, 5. Dos cales 4 van a ter a rebaixa. Bueno, pois xa tes un número de canto. Non? E está nos expedientes, xa digo, sabémoslo nós. Ti, que eres quen ordena o expediente e que non levas adiante, tamén o deberías de saber. Non sabemos quen está detrás. Entonces, explícame como podedes facer esta modificación, por que a facedes? É dicir, decíamolo en novembro e seguímoslo dicindo ahora. Non podemos creer que ti te levantes un día pola mañá ou un técnico do Concello se levante un día pola mañá e diga, coño, vou coller a contribución e voulle rebaixar a estos 4. E xa está. Non, eso non pode ser, porque ademais sería contrario con todo aquilo que tivese afirmando desde que eres concelleiro de Facenda. Ese rigor na túa xestión, esa eficacia e todo demais. Eso é contradictorio co que hai. Co cal, alguén tivo que presentar unha reclamación de tipo oral, porque por escrito non está, e esa reclamación ya tivo que facer ou a ti, ou a algún dos teus compañeiros, ou a algún técnico do Concello, non? Co cal, ti sí que sabes, tes que saber, cando menos, quen foi o que presentou esa reclamación. Eso telo que saber, porque además dixéchelo no pleno de novembro. Dixéchelo. Que a ti quen cho dixera fora un dos teus compañeiros, pero que non sabías quen. Xa esqueceras. Imagino que se o esqueciches en novembro, agora que estamos en maio, xa, bueno, nin te acordarás para nada de nada, non? Claro, isto non perxudica a ninguén, vale? Boa visión. Nós facemos rebaixas fiscais, vale? Boa visión. Cando este grupo municipal che pide que rebaixes a contribución para compensar a suba que ti fixeches da contribución, que non podes negar, e todos os veciños e veciñas que a pagan saben que subeu, por moito que ti queiras decir, saben que subeu, sin embargo non faz esa rebaixa. E estás dicindo ahora que sería algo que, ademais, ao Concello nin lle vai, nin lle ven, porque económicamente estamos moi ben. Pois faina, pero non, decides a 4 concretamente, ao resto, non. Pero é que máis? Si vas a facer a modificación da ordenanza, faina. Por que non colles e eliminas este epígrafe? Por que non faz para os 5, en vez de para 4? Eliminas e punto. Por que non eliminas, por exemplo, das instalacións deportivas, que xa non ten sentido? Endesa xa non vai a pagar por ela. Non vai a quedar ningún contribuinte aí. Por que non faz esos cambios? Non? Claro, eu vou beneficiar a uns cuantos, o resto nos perxudico. Bueno, iso é unha visión túa. Pregúntalle a quen queda fora desto, a ver se o estás perxudicando ou non estás perxudicando, ou cando menos xustificas o porqué. Non? Mira, é tan evidente que estades facendo aquí clientelismo con esta actuación, tan evidente que non sabedes nin xustificala. Non? Que pasa? Que vades a tirar para adiante ca maioría absoluta. E o que é alucinante xa é que ti mesmo acabas de afirmar aquí que os expedientes os estades facendo sin ter en conta o que di a legislación. Sí, acabas de decir que nin facemos o estudio económico-financiero, non facemos o de sostenibilidade económica, non se fai nada deso. Non? Sin embargo, a nós que pedimos que se nos aclare por que estades facendo este cambio, aludides a que non é legal a nosa petición. O sea, vos tirades para adiante, de forma irregular, e as nosas peticións son ilegais. Bueno, pois eu creo que é evidente o que estades facendo, bastante evidente. Xa digo, se vos non aclarades, nos buscaremos a forma de que se nos aclare, porque evidentemente non nos vamos a quedar de brazos cruzados, como non le vamos facendo xa desde novembro. Correcto, Kiko. Unha vez máis, podes darlle as voltas que queiras para facer ver o que non é. É a túa pose argumental habitual. Aquí o que hai, e os veciños sábeno, é unha política de xestión fiscal e tributaria que é unha, que como xa expliquei moitas veces, e podo explicar tantas veces como sería necesario, é moi distinta da que había.
Neso estaremos de acordo. Nosoutros, cada vez que facemos unha modificación dunha ordenanza fiscal, sempre que está dentro do noso ámbito discrecional, o que facemos é rebaixala. Xa anuncio tamén que vamos a seguir nesa línea. Non porque o diga o BNG, ni non porque se vos ocurra aquí a vosotros, ou porque levades moito tempo advertindo, porque quen advirte ahora do que non fixo antes, pois a credibilidade sabemos todos onde está. En cambio, a deste equipo de goberno, o que está claro é que cada vez que vimos aquí, con medidas deste tipo, sabemos que hai informes dos técnicos que a veces podemos non estar de acordo con eles, e aínda así, claro que tiramos para diante, porque entendemos que están facendo algo que é bon para o interés xeral dos veciños e que sabemos que non perxudica aos veciños no que respecta á gestión dos seus intereses municipais. Eso sabémoslo, ou entendemos que é así, e creo que podemos argumentar e o podemos defender. Repito, vamos a seguir nesa liña. Como se decide por que se cambia un epígrafe determinado? Pero que eso le vamos cambiado casi todos. Casi todos. Claro, ti me dis, no, quitado os de instalacións deportivas. A mí de instalacións deportivas non me molesta, non afecta a naide, como ti ben dis. Entón, o que non afecta a naide non molesta, nin molesta a naide. E por que non coste un epígrafe que non nin vai nin ben, bueno, pois a próxima vez, pois ao mellor podémolo quitar. Pero o que sí afecta son os diferentes epígrafes, e ti sabes que hai un salto de 0,46 a 1,1. E iso é un salto fiscal moi importante. E prácticamente os fomos tocando todos para tratar de ampliar a bolsa daqueles obligados tributarios que caen na parte do 0,46 e menos que caen no do 1,1. Eso claro que fixemos, e fixemos con casi todos os epígrafes. Entón, por que con este non? Por que con este non? Se a política é a mesma, quero dicir que non, porque parece que o sorpresa que isto é novo, e que o fixemos prácticamente con todos os epígrafes. O mismo con prácticamente todos, e resulta que o problema é este. Entón, o problema, creo que o mellor problema tédelo vos, non nosotros, porque nosotros xa digo que o fixemos igualito con todos. Repito, o vamos ir facendo. Anuncio xa que estou estudiando, sobre todo en algún epígrafe, facelo máis progresivo, que non hai un salto do 0,46 a 1,1, sino meter varios escalós tributarios, en ningún caso para perxudicar a naide, sino para beneficiar a moitos máis. E iso non fai falta que mo diga a oposición, que tamén benvido seña, e ojalá cando, se iso se produce, pois que estemos todos de acordo. Estarei encantado. Pero se a oposición non quere, nosotros, evidentemente, con maioría absoluta, claro que sí, con maioría absoluta, o vamos a seguir facendo. Porque entendemos que é bon, entendemos que non perjudican a naide e beneficia a moitos. Polo tanto, pois creo que vamos a seguir por esa línea. Cantos epígrafes hai? En total, non teño ordenanza fiscal aquí dentro. Cantos modificaches? Pois uns cuantos. Pero cantos? Uns cuantos. Evidentemente, edificios religiosos nos toquei. E instalacións deportivas tampouco. Pero os importantes todos. Os importantes todos. Tocache ya 3. Con este... Os importantes todos. Con este, 3. Con este, 3. Tocache de instalacións hoteleiras, tocache ao tema de naves industriais e tocache a este de almacén estacionamento, que cando menos podías explicar que uso ese de almacén estacionamento. Vale, porque uso industrial e uso hoteleiro témolo todos claro. Non? Igual podías explicar cal é o uso de almacén estacionamento, porque tamén podías dar pistas de quen estades, en este caso, beneficiando ou perxudicando. Eso tamén o podías decir. Non teño nada máis que decir. Bueno, pois procedemos á votación. Votos a favor? En contra? Abstencións? Pasamos ao punto número 11, que é aprobar definitivamente o estudio de tallo promovido pola inmobiliaria Veigamá GSL. Si, neste caso, pois trátase de unha proposta de acordo de aprobación definitiva dun estudio de detalle para reaxuste dunhas alineacións na esquina entre a Rúa Electoral e a Avenida Ortigueira hacia o leste. Trátase de adaptar a realidade existente ás alineacións contempladas nas normas subsidiarias, en un sitio onde se contempla unha alineación rematada nunha esquina, pois facer un chaflán. Non entronque destas dúas rúas, a Rectoral e a Avenida Ortigueira, co cal que se consigue adaptar, digamos, a realidade existente, que é a que o Concello, o que gana, digamos, con ese retranqueo é un pouquiño máis, non moito, pero sí un pouquiño máis de, digamos, de espacio público,
e unha mellor visibilidade non tronque dos dous edificios, porque evidentemente entre ser esquina e ser chaflán, a hora de virar cos vehículos, pois entendemos que é mellor para todos, e evidentemente pois, que no pide, que neste caso é unha inmobiliaria, pois entende tamén será beneficioso para eles, pero desde logo para o interés xeral tamén. Se vos dades conta, é unha zona na que a beira rúa é moi estreita, un pouquiño máis de beira rúa vai ser ganar, e sobre todo co chaflán pois entendemos que a visibilidade tamén vai ser mellor. Entonces, este expediente xa leva un certo recorrido desde finais do ano pasado, xa se fixeron informes do arquitecto municipal, da secretaria, aprobouse en Xunta de Goberno Local, publicouse no Diario de Ferrol, publicouse no Diario Oficial de Galicia, non houve alegacións en todo este procedimento, e agora o que procede é a aprobación definitiva desta proposta que presenta a meritada inmobiliaria Beigman. Unha vez aprobado definitivamente, pois se publicará tamén no DOGA, e os reglamentos e digamos, a normativa da zona se publicará digamos, no Boletín Oficial da provincia unha vez que este publicado definitivamente. E esta é a proposta que traigo a este Salón de Plenos. Sí, algunha intervención? Sí. Pois non. Sí, nos unha que fixemos a pregunta na comisión. Se recorda o Concelleiro de Urbanismo, pois nos plantexábamos que a alineación que ten a rúa rectoral é cando menos estrana, non? É certo que as normas marcan a alineación no edificio do que estamos a falar, pero tamén non é menos certo que o resto de edificios desa rúa pois están retranqueados, non? A rúa é máis ancha e nesa parte é máis estreita, non? Nos preguntábamos se iso tería algún tipo de xustificación, de tipo, pois, cando se concederon as licencias ou algo. Non sei se fixo algún tipo de consulta en ese sentido. No, a consulta que fixen foi no Departamento de Obras, están mirando no arquivo a ver se hai algunha modificación feita no seu día. Parece que nas normas non, para xustificar, digamos, a alineación, digamos, máis retranqueada, que é a que parece evidente. Pero de momento non apareceu nada. Se aparece algo, evidentemente, polo comunico. Bueno, nós, con criterio, entonces, de prevención, en ese sentido, non vamos a apoiala, non? Non vamos a apoiar, bueno, primeiro, porque nos parece unha situación que, ao menos, estrana, non? Temémonos que poida haber tamén algo de concesión de licencias, acordos ou algo, pois, que non se teñan en conta neste expediente, non? E que habría que miralo, e despois, por outro lado, nos entendemos que isto, bueno, pois tamén se podía levar adiante dentro do plan xeral sin ningún tipo de problema e tratar de darlle solución á problemática conxunta, non só a un chaflán que si é certo que vai ganar algo de beira rúa, pouco, pero o tema da visibilidade, tal e como está ahora mismo ali, o sentido de recorrido do tráfico, a visibilidade pois tampouco vai a ser un factor importante. Si saíran da rúa rectoral, sí, pero entrando na rúa rectoral nun sentido ou nunha rúa que é de sentido único, pois non lle vemos tampouco moito beneficio. Por lo tanto, nós non vamos a apoiar. Bueno, nosotros, no tema de esperar plan xeral ou no plan xeral, entendo que, digamos, cando se plantea este estudio de detalle, pois é porque hai algún interés, entendo que económico, e que, ao final, pois todo interés económico adecuado ao interés xeral, pois é bon para o Concello, e entón sempre o plan xeral pois leva o ritmo que leva, como todo plan xeral pois leva un ritmo lento, e se necesitamos ir iniciando unha modificación puntual antes de que saia o plan xeral para garantizar pois que haiba pois que os intereses económicos que son bons para os privados e legítimos e que son bons para o Concello, pois evidentemente sempre vamos tirar para diante. Entonces, bueno, precisamente para non paralizar actuacións que poida haber nas determinadas zonas na espera dun plan xeral que chegará, pero sempre vai tardar máis. Ben, procedemos entonces a votación. Votos a favor? En contra? Abstencións?